Saudos, como están? Xornada moi reivindicativa que vivimos hoxe en Compostela, con nada menos que tres concentracións distintas ás portas do Pazo de Raxoi, coincidindo co pleno ordinario de febreiro. As manifestacións estiveron protagonizadas polos veciños de Galeras, contrarios á construción dunha rotonda no barrio, a AMPA do Monte dos Postes, que reclama obras de mellora no colexo, e a CIGA, que denuncia os recortes no capítulo de persoal dos orzamentos deste ano. Aproveitando a celebración do pleno ordinario, varios colectivos quixeron protestar esta tarde ás portas do Concello. Dunha banda, a plataforma en contra da rotonda de Galeras volveu a amosar o seu rexeitamento ao proxecto e, máis concretamente, a entrada do aparcamento prevista dende o parque. Non vamos a permitir, mentre estén as nosas mans, que se toque un centímetro de parque. Eso nos témolo claro. Consideramos que nos apoia a normativa, por eso estamos aquí, ¿no? Porque esa rotonda é unha disculpa para favorecer a un empresario privado. Tamén os pais e nais do Colexio Monte dos Postes se achegaron ata a Praza do Obradoiro para denunciar o mal estado do centro con dúcias de problemas de humidades e goteiras, a pesar de que a concelleira de Educación María Castelao anunciou o inicio inminente dos traballos. A AMPA non creerá unha palabra ata que comecen. Levan dicindo que é inminente a actuación dende fai meses, non? Non nos creemos nada ata que non vexamos que efectivamente comenzan coas actuacións. En calquera caso, o que anunciaron é absolutamente insuficiente. 21.000 euros para un colexo que no que chove, no que hai fochancas, no que hai cristales rotos, é imposible con 21.000 euros poder amañar isto, non? A terceira manifestación foi a convocada pola CIGA para defender un plan de emprego e, de paso, amosar os rexeitamentos aos orzamentos municipais deste ano que se aprobarán mañá. As contas non foron negociadas cos sindicatos e, por iso, pediron a súa impugnación. A lei obliga a negociar, as sentencias na maior parte dos concellos están sendo favorables. Cando non hai negociación, o que fan é anular directamente o capítulo 1. E hai antecedentes máis que dabondo. O que non entendemos é a torpeza deste goberno municipal, que non foi siquiera capaz de convocarnos a unha negociación previa á aprobación inicial dos orzamentos. A estas concentracións uníronse a dos afectados polas preferentes e a dos traballadores da cafetería da estación de autobuses. Reivindicacións que non se limitaban á Praza do Obradoiro porque boa parte dos manifestantes asistiron a continuación ao pleno ordinario de febreiro. Durante a sesión, a que por certo asistiu o concelleiro Luis Bello por primeira vez dende a súa enfermidade, tiveron ocasión de intervir os representantes da CIGA e dos veciños de Galeras que volveron expoñer as súas queixas. Os primeiros, os sindicalistas, puxeron o acento no elevado número de parados que temos en Compostela, momento que aproveitaron os traballadores da cafetería de autobuses para amosar as súas pancartas reivindicativas. Despois tocoulle o turno representante da plataforma contra a rotonda de Galeras, que reiterou o malestar dos veciños con este proxecto, do que di non foron informados a tempo. Despois de múltiples reunións ca concelleira de Urbanismo María Pardo e mesmo co alcalde Ángel Currás, os veciños de Galeras seguen tendo as mesmas dúbidas con respecto á polémica glorieta. As asociacións de veciños anteriormente mencionada non tiveron información sobre os aspectos que se detallan a continuación. Un estudo de mobilidade que xustifique os cambios na circulación rodada e peonil. Dous, razóns que apoyen a necesidade de interese público destas obras. Tres, tramitación da modificación da zona verde arborada de uso e titularidade públicas cos informes obligatorios das administracións, según define a LOUGA, a Lei do Solo de Galicia, en vigor. Catro, o informe da Dirección Xeral de Patrimonio favorable para actuar no perímetro azul. Unhas manifestacións das que falaba horas antes, a voceira do Goberno, María Pardo, asegurou que respecta todas as protestas, pero cree que estamos ante unha estrategia política para golpear o Executivo do PP. De total respeto a todas as propostas que a xente queira realizar en el Concello, en el Obradoiro ou en onde consideren a bien y tengan autorizados. Ahora, si me preguntas una valoración política, pues me extraña que no hayan conseguido más quórum de más protestas, porque es a lo que se dedica la oposición, a organizar protestas, a hacer pastines, a pegarlos en el mobiliario urbano ensuciando nuestra ciudad, etcétera, etcétera. Los padres del Monte de los Postes los excluyo en el sentido de que tienen todo el derecho a que el colegio Monte de los Postes, el de Reina Fabiola y todos los colegios de Santiago estén en perfectas condiciones.
En relación ao Monte dos Postes, María Pardo sostén que o mal estado dos colexios non é responsabilidade do goberno do PP, senón de anos de abandono por parte do bipartito. En canto a Galeras, asegura que se está mentindo en relación ao proxecto. Los vecinos de Galeras tienen toda la información en sus manos para saber cómo son las cosas realmente. Quien después hace acusaciones teniendo la información real, yo ya, si tú no tienes la información, puedes tener una ignorancia. Si tú tienes la información y dices lo contrario a los temas informativos, lo que tienes, y lo dije así el otro día, lo que haces es mentir. Luego, si dicen que es una zona verde y está calificada como zona libre, si dicen que hay una cesión de dominio público y en el informe jurídico establece claramente que una cesión de dominio público. E os sete concelleiros da Xunta de Goberno que acordou pagarlle o abogado Adrián Varela presentarán mañá ante a Audiencia Provincial o recurso contra o auto que sinala que existen indicios de delito na súa actuación. Anunciouno a voceira do Executivo que unha das imputadas, María Pardo, insiste en que non é normal que un tema administrativo se trate como un tema penal e asegura que estamos ante un ataque ao Concello de Santiago. Os sete concelleiros imputados no caso da defensa de Adrián Varela están ultimando os detalles do recurso que presentarán mañá na Audiencia Provincial contra o auto que estima que existen indicios de delito na súa actuación. Confirmou no hoxe María Pardo, unha das imputadas na causa, que insiste en que non houbo prevaricación na decisión da Xunta de Goberno de pagarlle o abogado ao edil de deportes. A voceira do Executivo cree que non é normal que os sete concelleiros foran imputados e fala de ataque ao Concello de Santiago. Hay un clima que es difícil, por supuesto que lo es. No es normal que estén imputados siete concejales de una Junta de Gobierno por un tema administrativo, que no es corrupción, lo vuelvo a decir. Y claro que es preocupante, pero es preocupante por el ataque que significa a un concello y a una Junta de Gobierno. En todo caso, creo que saldrá todo bien. María Pardo non quixo concretar de onde procede este ataque, o que si negou rotundamente e que a Xunta pense na intervención do Concello de Santiago, tal e como asegurou o voceiro do PSOE. Para a edil, ese non é máis que o desexo de Paco Reyes, que quere recuperar o que os socialistas perderon democráticamente nas urnas. El tema de intervención son cantos de sirena, son anhelos, son deseos incumplidos de la oposición, que queren ganar en vez de lo que han perdido en las urnas, democráticamente han perdido en las urnas, quieren ganar a través de cualquier medio, sean los juzgados, sea la calle, sea la presión, sea la rumorología, quieren ganar lo perdido en las elecciones del 2011, que los echaron los ciudadanos de Compostela, hartos de 28 años de desmanes. A edil insiste en que existe unha estrategia para esconder que no Concello de Santiago está habendo a xestión máis eficiente da súa historia. María Pardo fixe un repaso polos logros do Executivo, dende a reducción da débeda das arcas municipais ata os investimentos na zona rural. A voceira do Goberno asegura que a oposición está facendo o ridículo e di, iso quedará demostrado co tempo. Pois da situación que se vive no Pazo de Raxoi tamén falaba hoxe Alberto Núñez Feijóo na rolda de prensa posterior ao Concello da Xunta. O presidente descartou pedir a intervención do Concello de Santiago, alo menos de momento. Segundo o presidente da Xunta, a día doxe non se dan os requisitos suficientes para pedir esa intervención, o igual dixo que acontece en outras cidades afectadas por casos de suposta corrupción e gobernadas polo PSOE, como Ourense ou Lugo. Preguntado polas medidas necesarias para combatir a corrupción, Alberto Núñez Feijóo remitiuse á comisión de estudo que debería reunirse próximamente en a que só participan PP e PSOE. Segundo dixo, os populares están dispostos a dialogar as propostas que presente a oposición. Máis cousas, a Xunta de Goberno aprobou esta mañá o calendario de prazos de admisión e matrícula nas escolas infantís de Conxo, Fontiñas e Salgueiriños pro curso que ven. Os alumnos actuais deberán se inscribir do 1 ao 10 de marzo, mentres que para os novos ingresos o prazo será do 15 de marzo ao 15 de abril. A lista provisional de admitidos
publicarase entre o 2 e o 10 de maio e despois de resolver esas alegacións que se presenten, a lista definitiva estará exposta do 23 ou 31 de maio. Noutra orde de cousas, a Xunta de Goberno deu o seu visto bo o terceiro programa de Lecer e Aventura para a Xuventude en Semana Santa cun orzamento de 4.600 euros. Ademais, o Executivo acordou solicitarlle á Consellería de Traballo e Benestar unha subvención para un novo obradoiro de emprego. Os 45 participantes encargaríanse da rehabilitación da vella Escola Unitaria de Villestro para a súa utilización en actividades de turismo ecolóxico. A Xunta financiaría o programa con case 400.000 euros e o Concello aportaría outros 50.000. Una vez recuperado el edificio, se va a destinar a esta actividad, que es con las asociaciones de esa zona y con colectivos para reinserción laboral, bueno, pues se va a intentar organizar una serie de actividades turísticas en la zona rural, ¿no? Precisamente alrededor de esa zona. E hoxe tamén coñecíamos que a Consellería de Sanidade sacará a licitación nos próximos días o Centro de Saúde de Galeras. Tras anos de promesas, atrancos burocráticos e atrasos varios, o ambulatorio que llevará servizos aos veciños do casco histórico será unha realidade a finais do ano que ven. Cun orzamento de 3 millóns de euros, o Centro de Saúde estará ubicado na Rúa Entre Ríos, xusto detrás do antigo Hospital Xeral. O ambulatorio levantarase nunha parcela que o Concello lle permutou á Universidade tras a desaparición do antigo hospital e que lle foi cedido a súa vez á Xunta. O de Galera será o primeiro dos 15 centros de saúde que ten previsto construir o Goberno galego. O ambulatorio é unha bella demanda dos veciños da zona monumental que agora teñen o seu médico no Centro de Saúde Concepción Arenal, do que non hai novase do ambulatorio de Conxo, que está fora da axenda da Xunta. Os usuarios da residencia da Porta do Camiño volveron cortar hoxe o tráfico para protestar contra a supresión de media dúcia de cursos dos que se beneficiaban máis dun cento de maiores. A única alternativa que recibiron dende a Xunta foi un taller de memoria, ao que só poderían acudir 20 persoas. A idade non lles resta ímpetu á hora de protestar polos seus dereitos. Por segundo xoves consecutivos, usuarios da residencia Porta do Camiño manifestáronse na rúa para denunciar a supresión de 7 cursos aos que asistían case 120 maiores. Os usuarios, que chegaron a cortar o tráfico durante 15 minutos, consideran moi grave esta decisión da Xunta, que os condena a quedar na casa. Miran polos maiores, non miran nada. Así teremos todos Alzheimer e teremos todo de todo, porque a ver que é isto. É só unha hora, non lle pedimos dúas horas nin tres, unha hora lle pedimos solo. Pero polo menos que nos atendan, que nos deixen vivir isto, porque aparte deso é unha cousa cos maiores, se nos metemos na casa é a cousa peor que pode haber. A alternativa que lles ofrece a Xunta é un único curso de memoria ao que acudirán 20 persoas, algo que os maiores consideran de todo insuficiente. A Xunta sigue sin facernos caso. Ahora meteunos un caramelito na boca dicindo que o día 3, que empezaban uns talleres de memoria, sin contar con nós para nada. Nós somos un cero a la izquierda. María Luisa, unha das usuarias, explicábanos en que consistía un dos cursos de memoria o que acudía e que foi suprimido. Jeroglíficos, palabras, pensar en distintas zonas as bandeiras de distintas comunidades. Estes maiores non desistirán no seu empeño e continuarán co calendario de movilizacións ata que a Xunta rectifique e volva a programar os ansiados talleres. Invitámolos agora a chegarense ata o espazo de arte do Grupo Correo Gallego, que estreou onte nova exposición. O seu protagonista, o artista venezolán afincado en Galicia, Manolo Dimas. A mostra leva por título Daquí e Dalá, está presidida por unha gran pintura que é toda unha festa de cores. Na inauguración, o xefe de deseño del Correo Gallego salientou que a exposición é un recordatorio e unha revisión dun montón de autores clásicos da pintura, como Picasso, Matisse ou Clint. Xurxo Fernández salientou a influencia do fauvismo na obra de Manolo Dimas, en canto o tratamento da cor. Daí a alegría e enerxía que transmiten as pinturas do artista. A inauguración da mostra reuniu no espazo de arte do Grupo Correo Gallego a numerosas personalidades como o alcalde de Santiago Ángel Currás ou a concelleira de Turismo Reyes Leis. Pois ademais de visitar esta exposición, poden facer outras moitas cousas en Compostela. Dámoslles algunhas ideas na nosa axenda cultural.
Imos ver agora o que nos depara o tempo para os vindeiros días. Contanolo Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia quedará mañá nunha situación intermedia entre altas e baixas presións. Así teremos intervalos anubrados con chubascos que irán remitindo co avance do día, pero que regresarán pola noite. As temperaturas baixarán sobre todo as máximas e os ventos serán do oeste pola mañá e do sudoeste pola tarde. Unha fronte fría moi activa atravesará Galicia no sábado, deixando ceos cubertos con precipitacións xeneralizadas. As temperaturas experimentarán un ascenso lixeiro. Os ventos soprarán de compoñente oeste moderados en xeral. Durante o domingo, un sistema frontal atravesará Galicia deixando ceos moi anubrados ou cubertos con precipitacións. As temperaturas mínimas subirán de xeito moderado e as máximas manteránse sen cambios. Os ventos soprarán do oeste moderados en xeral. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chuvias nas primeiras e nas últimas horas da xornada. Os ventos serán moderados do oeste e as temperaturas baixarán. A máxima será de 12 graus e a mínima quedará en 7. Nos sábados, ceos estarán cubertos con chuvias durante toda a xornada. Os ventos serán moderados do oeste pola mañá e do noroeste pola tarde. As temperaturas manteránse sen cambios significativos. Pro domingo agárdanse ceos cubertos con precipitacións e ventos do oeste entre frouxos e moderados. A temperatura máxima será de 11 graus e a mínima quedará en 9. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Os que a información do tempo rematan, as novas poden seguir informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis información a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.